Bos días. Nas últimas semanas oímos falar de adolescentes que se suicidan tras ser acosados. É un tema duro, difícil de tratar, e do que nunca se quere falar máis do xusto, pero que creo que está claro que non se fala o suficiente. O primeiro é que non se trata dun tema afastado de aquí, de Galicia ou da bisbarra, que sucede en outras partes. Tanto o suicidio como o acoso tense dado na bisbarra de Compostela, na provincia da Coruña, en Galicia. E non fai tanto tempo. Non pasou tanto tempo desde que isto sucede. Mesmo en Lindeiros temos contado, non sen certa polémica, casos de acoso nun colexio no que parece ser que sempre pasan cousas por desgraza, pero que é un colexio no que hai unha implicación tamén do profesorado, da AMPA, de todo o mundo. Aínda así, supoño que tamén polo volumen de rapaces que están ali, bueno, pois pasan este tipo de cousas, non? Hai que dicir tamén que se teñen dado pasos nos últimos anos en esta problemática e se teñen dado pasos para solventala ou polo menos poñer algunhas solucións, non? Por exemplo, nos últimos 5 anos puxose en marcha a Estrategia Galega de Convivencia Escolar, o Plan Integral contra o Acoso e o Ciberacoso 2023-2025, tamén se puxo en marcha puntos laranxa para denunciar, buzóns en liña para denunciar de xeito anónimo tamén, coñecer eses problemas, non? No curso 2023-2024 en Galicia abríronse 686 expedientes por acoso escolar, 686. Deles 100 chegaron á Fiscalía. A resolución destes expedientes, destes 100 que chegaron á Fiscalía, igual que os que non chegaron, bueno, pois é moi complicada, porque en moitos casos estamos falando de cativos menores de 14 anos. Menores de 14 anos, coidado, O que chama a atención, ou polo menos a min o que me chama a atención, son dúas cousas. A primeira é que nos casos máis recentes, casos que coñecín prácticamente de xeito directo, a resolución é sempre a mesma, non é a primeira vez que pasa. Son os acosados os que se van do colexio, non son os acosadores, son os acosados os que marchan fartos de ser acosados e fartos de que todo o protocolo que se pon en marcha non acabe de dar unha solución. É algo terrible, pero é algo que se repite constantemente. Mentras chegan os inspectores, mentras se abre o expediente, mentras se decide, mentras o acoso sigue. De un xeito, de outro, pero o acoso sigue. En moitas ocasións, de un xeito completamente comprensible, óptase por levarse os cativos a outro lado. É algo que evidentemente, digamos que a administración, a inspección, o ten que permitir, porque é unha decisión dos pais, está máis que xustificada. Pero non é a solución que tería que darse. E, sen embargo, é algo que sucede en moitas ocasións. E se iso sucede, se os que se van do colexio son os acosados e non os acosadores, entonces algo estamos facendo mal. A segunda cousa ven de vello. E os que toman as decisións é un tema no que procuran non meterse moito, porque ao final estanse metendo cos seus votantes, non? Hai que resolver o problema dos pais, porque a educación dáse na casa. No colexio danse coñecementos. Os cativos, cando son pequenos, e iso o sabemos todos, copian todo o que ven na casa, o malo e o bo e o malo. Actitudes machistas, insultos, bromas, burlas, alcumes, todo iso pasa nas casas. A avoa que lle di ao neto: ven conmigo que cho dou eu, que mamá é tonta. Eso, en algunha ocasión, case seguro que todos o temos escoitado, non? Se te portas mal, o médico vai te dar unha pincha. Isto era moi común cando eu era pequeno. Obviamente, despois pídelle ao cativo que vai ao médico tranquilo e relaxado, despois de dicirlle eso, non? Un neno tan grande chorando, vai a vergoña. Outra cousa que se ten dito moitas veces e se sigue dicindo moitas veces é porque é unha vergoña que chore un neno grande.
anda que non temos que chorar os adultos e que ben que senta e canto relaxa. Bueno, todas estas frases condicionan a educación do cativo, aínda que pensemos que non. Os cativos absorben absolutamente todo e con esa educación, canto máis pequenos son, bueno, pois máis condicionados están. A partir de aí non quero entrar no que supón ver aos pais discutir, que pasa en todas as parellas, porque é normal que haxa días nos que discutes, pero hai que facelo cando non están os cativos diante, ou si, por, oye, ás veces non é imposible, non? Que non suceda, bueno, pois explicarlles que o feito de discutir, o feito de que un día estén os dous enfadados, non ten por que ser que non se queiran ou que se vayan divorciar ou que non, sino que as discusións ás veces pasan, que hai que intentar discutir dun xeito razonable, con sentido común e tranquilo, pero que, bueno, que ás veces a xente está enfadada e que o mellor non teñen ni por que ser un enfado entre eles, sino que veñen enfadados da rúa. Bueno, esas cousas hai que explicarlas aos cativos. Os cativos hai que tratalos como persoas adultas, aínda que non o sexan, e explicarlle as cousas adaptadas á súa idade, pero explicarlles, darlles un razoamento que eles entendan para que o asuman. Se ven discutir os pais e non teñen ningunha explicación ou lle din vai para a túa habitación, se non teñen unha explicación, eles inventarán unha. Así que, se hai un pai que se rí na casa dos compañeiros de traballo, un pai ou unha nai, que pon alcumes, unha nai que di diante dos fillos que a nai doutro é tonta, ou un pai que di que o pai de aquel é parvo, ou que aquela outra non se fía dela. Todo iso os cativos hai que asumir que o copian e que chegan ao colexio e ven aquel, o fillo, o compañeiro desa nai da que non se fía a súa nai, e comenzan a non fiarse, ou se din que parvo, bueno, que túa nai é parva. Moito cuidado con eso, porque eso pasa. A educación dáse na casa, no colexio, como dicía, danse coñecementos. Eu nunca mandei aos meus fillos para que os educaran. A educación que teñen, sexa boa, sexa mala, é responsable nosa. En certa ocasión, axudei a dar clases a un grupo de cativos, clases de teatro, a un grupo de cativos que tiñan entre 8, 10, 12 anos. E ocorreuseme preguntarlle en mala hora que series de televisión vían. Eran cativos, era unha época na que non había plataformas, que non lle podías dar para atrás as películas, ou salvo que as gravaras, as tiñas que ver cando eran. E ocorreuseme preguntarlle que series vían por televisión e quedei abraiado, por dúas razóns. Pola hora na que se vía, porque esa hora se supón que tiñan que estar dormindo para o día seguinte ir ao colexio, despois os pais queixense de que non desayunan, que non almorzan, e por outra parte os contidos das series que había ás 10 e pico da noite en aquela época, e os cativos as estaban vindo. Bueno, pois aí hai un problema, non? O resumo de todo isto é que nas estrategias de solución contra o acoso xa vai sendo hora de que se inclúan de xeito regular e con un esforzo de difusión as charlas para os pais. Son, en moitas ocasións, as fontes dos problemas e non se quere ver porque non se quere ir contra os pais, contra os que votan, contra os adultos, é mellor deixalo aí nun limbo, non? Dá igual que a primeira charla vaian 3 parellas de pais, dá exactamente igual. Hai que insistir ata conseguir que vayan cantos máis pais mellor. Seguro que o primeiro son do camiño non se venderon todas as entradas tan rápido como se venderon agora e a xente segue comprándoas, así que está claro, hai que insistir en eso e hai que educar aos pais, aínda que pareza que estamos no século XXI e que xa non fai falta, hai que seguir educando aos pais. E unha cousa máis, se tedes fillos, pensade no que decides diante deles e pensade o que lle decides. É moi importante, máis do que pensades.